A chegada de 30.000 doses da vacina de AstraZeneca e a previsión dunha recepción masiva nas vindeiras semanas leva a Consellería de Sanidade a preparar as primeiras vacinacións multitudinarias que se realizan en Galicia. E que nos obliga a facer un esforzo de vacinación extra para que esas vacinas cheguen o máis rápido posible a toda a poboación. En Barbanza convocaránse 400 veciños que recibirán as súas doses no Hospital Comarcal. No caso da área de Pontevedra e o Salnés, a vacinación será no recinto feiral pontevedrés e no complexo Vilagarcía de Feixdega, respectivamente. Aquí a previsión é de 1.700 persoas do Distrito Sanitario de Pontevedra e 500 do Salnés. E vamos a aprobalo, polo tanto, poñemos a disposición todas as dependencias municipais para que se poida facer coas máximas garantías. Creemos que é unha zona que funcionou moi ben tamén para as PCRs, que se pode facer fácil en coche e que se pode, e temos espacio para poder manter todas as medidas de seguridade e facer unha vacinación masiva que ten que ser masiva se hai vacinas, non? Como sucede coa vacina de AstraZeneca, as doses serán para persoas de entre 50 e 55 anos, en concretos que nacerán entre o 11 de marzo de 1965 e o 31 de decembro de 1971. O igual que no caso dos maiores de 80 anos, comezarase polos apelidos que empecen por H. Este modelo se repetirá o vindeiro sábado en todas as áreas sanitarias. Un SMS ao teléfono que temos registrado para a comunicación dos cidadáns e se lle fará unha chamada automática a través dunha máquina para intentar obter a confirmación. En todo caso, será imprescindible a confirmación para poder vacinarse. O sistema porá se aproba mañá cunha xornada piloto na Cidade da Cultura de Santiago de Compostela, na que están convocadas 1.000 persoas.